Unha cuestión fundamental que reclama moitos veciños e veciñas no centro urbano, sobre todo, é empregar os baños públicos que hai nas diferentes instalacións municipais. A Praza de Abastos é un destes lugares que debe cuidarse, que se dispoña sempre de papel higiénico e de que estean en perfectas condicións. A verdade é que é unha cuestión que nos gustaría coidar moito máis do que se coida. Hai que apelar tamén o civismo dos veciños e das veciñas, tanto en estes baños de infraestructuras públicas como nos baños autolimpables, que aínda que teñen, digamos, esa limpeza que fai a propia maquinaria, pois sempre é preciso coidalos e atender pois que estean co material preciso. Nos preguntan sempre polas beirarrúas que conectan o centro de Cela coas zonas máis alonsadas, coas zonas de praias. A verdade é que, aínda que non é da nosa competencia, é un traballo que ten que desenvolver a Xunta, xa que o vial é da súa titularidade, sí que conseguimos non só co traballo do Concello, senón a través da veciñanza, que a Xunta accedera a redactar un proxecto para a construción de beirarrúas que van ser unha realidade nos vindeiros meses e que son unha necesidade que viñase reclamando dende hai moitos anos.